Bueno, vamos a hacer aquí un pouco de tanto, pero a ocasión merece. Cando din isto, hai que solemnizarlo, Un índice que tiña por bata está bravo. Son os peores. Igualmente, bravo. Si el fruto sacamos, Controlar con sinceridade. Aquí unha aposta de educación de Orense, non? Que O compromiso da Xunta de Galicia cos regantes da Limia e con toda a comarca da Limia é claro e notorio. Proba delo son as inversións que desde o ano 2021 levamos feitas da Xunta de Galicia, casi 7 millóns de euros para poñer en funcionamento 40 pozos de regadío. Inversión que era imprescindible para que logo se pudese levar a cabo a modernización do regadío da Limia. Neste senso, esa inversión foi claro unha aposta con fondos propios da Xunta e solo para os regantes. Por iso, dende aquí, agora, dende a Xunta de Galicia, solicitamos ao Goberno Central que se comprometa, que siga apostando como facemos nós polo regadío da Limia, polos regantes da Limia e por toda a comarca da Limia. Non só coas axudas económicas que, como ben explicou Luís Menor, o IBE, se fan un esforzo e teñen vontade, poderían asumir. Pero tamén lles pedimos que fagan un esforzo en todos aqueles trámites administrativos en canto ás hectáreas regables que agora están limitadas por uns convenios asinados no seu día, que podan ampliarse e se poda chegar a máis puntos de toda a comarca. Se isto non o asumimos entre todos, e se o compromiso do Estado do Goberno Central non é así, vamos a poñer en perigo todo aquilo polo que estamos loitando, como é a produción agroalimentaria de toda a zona, que non é discutible, tamén a recuperación da terra agraria, que fixemos a poboación que está ali vivindo, así como o relevo xeracional nestas producións que temos ali. E, por suposto, o investimento de industria que faga posible todo isto. Creo que é fundamental que todos estemos a prol do desenvolvemento socioeconómico de toda a comarca. Como non pode ser de outra maneira, na reunión que mantivemos agora, o presidente da Xunta de Galicia aposta claramente pola comarca da Limia, vai a estar ao lado dos regantes como estuvo sempre. Vamos a seguir adiante con este proxecto e vámoslo a poñer a funcionar en valor toda a comarca da Limia, con unha inversión como poucas que se están facendo en todo Galicia neste momento.